O mal tempo fai cambalear a Semana Santa na hostalería. As chuvias non axudan ao sector, que aínda así confía en que estes días a xente se anime a xantar fora da casa. Son moitas as persoas que dende o venres desfrutan das súas vacacións de Semana Santa, un dos períodos do ano no que máis movimento turístico se rexistra na comarca. A hostalería e a restauración do Barbanza sempre miran con esperanza para estas datas, aínda que o tempo sempre ten a última palabra. Sempre intentamos telas as maiores previsións, o que pasa que, claro, estamos en Galicia, dependemos moito do tempo, aquí sempre pasa que chega unha fecha señalada, ou ven a chuvia ou ven o vento. Entonces, ao final, pois, teremos que capear o temporal como poidamos e intentar atender o maior número de xente, pero claro, co hándicap sempre se de que nos vamos a quedar sin as terrazas, probablemente. Pero, bueno. A semana pasada as altas temperaturas foron protagonistas, sen embargo, para esta Semana Santa as chuvias non están a dar moita tregua. Chover sempre de noite, pero bueno, non se pode elegir, entonces xa che digo, intentaremos facer o mellor posible, atender o mellor número de xente, pero estamos ás pensas do tempo, non queda outra. Se o tempo acompañara un poquinho, evidentemente, Galicia cada vez está un poquinho máis de moda, e a xente cada vez empeza a apreciar un poquinho todos os tesouros que temos aquí, que son moitos. Claro, a xente gustalle vir, o que pasa é que tira un poquinho para atrás o tempo. Nós xa estamos acostumbrados, pero os de fora costalle un poquinho máis. Para intentar gañar espazo, optaron por reformar o interior do seu local, polo que agora poderán contar con máis comensais dentro do restaurante en caso de que o tempo non acompañe. A nosa reforma que fixemos nun principio simplemente era para gañar un poquinho de capacidade. O sea, ao final non doblamos a capacidade, pero casi. Pero claro, todo o que veña a maiores, boé. Entonces, claro, contas co local xa que ten esa capacidade e tamén contas un poquinho co tema da terraza. Non pode ser, bueno, este ano vai a ser mellor que o ano pasado sí que non tiñamos tanto espacio. Entón este ano si ganamos un poquinho de espacio e supoño que a xente que veña, que ao mellor non ve o local desde o ano pasado, pois tamén estamos un poquinho expectantes para ver se lle gustou a reforma. E tamén o novo menú. Demoslle unha voltiña á carta, quitamos algún platiños, metemos outros, e, bueno, ahora tamén na Semana Santa faremos moitos platos fora de carta, e sugerencias que a xente ao final lle guste vir probar cousas novas. Nós, aparte, somos un local que vive moito do cliente de aquí de Ribeira, fidelizamos moito o cliente, claro, ao final nos están exigindo sempre, pois, platos novos e cousiñas diferentes para non aburrirse, que ao final eso nos pasa a todos. Os tempos foron mudando e agora mesmo para poder ter mesa para xantar é preciso facer reserva. Cambiou moito a cousa desde que abrimos ahora. Ao principio a xente costaba un montón reservar, non entendía isto de reservar, por qué, se ao final Ribeira é un pueblo pequeno, pero claro, ahora xa, despois de 3-4 anos, pois a xente ahora xa está acostumbrada a reservar, e de feito moita xente de fora xa a semana pasada e a anterior xa estuvo chamando para reservar, para non quedarse sen o seu sitio, vaya. Xa que na actualidade, ademais de facer visitas turísticas para coñecer os lugares máis representativos da zona, moita xente elixe as súas vacacións pola gastronomía.